Hola, ¿qué tal? Hola a todos. Bueno, se me olvidó de poner otra luz y tengo aquí una media cara iluminada y media no. No vos asustedes moito, vale? Bueno, pois estamos aquí. Xa están avisando os nosos seguidores para poder falar do noso novo libro, vale? Así que en canto teña aquí a Valla, pois falamos. É un novo libro feito con moito agarimo, así que estou esperando a ver se... Aquí está. Moi ben. É que eu isto das tecnoloxías fai moito tempo que non... A ver se lle digo ben. Creo que sí. Dinlle aquí. E por que non sale? A ver. Vale. Estou con problemas técnicos. Porque estou lle dando para transmitir con Vaya, pero non me quere ir. E logo estou lle dando a aceptar. Bueno, xa empezamos cos problemas tecnolóxicos. Eu non é unha cousa que non entendo, a verdad. A ver, agora si se suma. Hola e boas tardes a todos. E non sei por que non me vai isto. Bueno, odio as tecnoloxías ás veces montón, de verdad, porque estou aceptando e estoulle convidando ao mesmo tempo. A ver, agora, agora xa está. Hola, boa tarde. Ai, que ben acompañada estás aí. ¿Ves? Sí, sí, totalmente. Estaba tan ben colocada aí que dixen, mira, non a vou a No, mover. Non hai un directo mellor para que salga aquí a señorita Lila, que máis estivo ai, por Chichiña estes días e está aí de repouso. Anda Lana por aí tamén, igual en algún momento se suma. que ben. Pois eu nada, eu estaba dicindo, fai tanto tempo que non ando co Instagram, xa non sei, estaba aceptando, non iba a cousa esta. Pasa sempre. Ui, a mí tamén me pasa isto. De cada vez que facemos un directo, Cris e eu, pásanos esta historia de que unha está solicitando e a outra acepta, pero non vai. O sea que non é problema teu, Ah, é problema de Instagram. eu dixen, xa non sei como vai isto desde, fai anos que xa non facemos directo, pero bueno, isto é por unha boa causa, así que nada, o primeiro, jolín, agradecerte que amadriñes este libro que para min é moi especial, a verdad. Por moitas cousas bueno, espero que a xente que nos vexa pois que se anime porque vai todo íntegramente para a asociación que fai cousas moi bonitas, tanto na educación, bueno, últimamente están nos chamando tamén os abueliños e queren que voltemos e eso é precioso, o sea que os cartiños van ben invertidos. Definitivamente, isto é o que fai falta, que todos os recursos materiais que logo teñan un bon destino, non? Sí, Eu estou segura de que vos lle dades o mellor sí. destino que poden ter. Bueno, eu tamén agradecerche que contedes comigo, que eu estou encantada de amadriñar calquera cousa de Amou, eu estou encantada de amadriñala. Así que moita ilusión tamén de estar aquí falando contigo Oh, e gracias. falando chan, cha, cha, de esta maravilla de libriño, un mordisco a la vida. Mm. Sí, sí. A Eu veces fai falla. cousas. Non sei Sí. se ti estás dispoñible para lanzarnos á aventura de que che pregunte, de que tire aí dun fío. Vale, sí, xa sabes, bueno, eu ca cámara poñome moi nerviosa, pero bueno, fago todo sempre por eles, así que Ni tira para poñer diante. ni nada. Aquí estamos falando aquí cunha amiga, aquí non nos ve ninguén, estamos ti máis eu e xa está. Vale, vale, vale. Vale. O primeiro que che quería preguntar Mm. é que foi porque che vou preguntar moitas cousas, xa che vou Ui, aquí avisando.
Vale. Non te preocupes por si das unha resposta máis curta ou máis longa, porque se a das curta eu teño preguntas de sobra, e se a das longa, pois maravilla. Xa non teño que preguntar tanto. Ya me estoy arrepentindo, vaya, ya me estoy arrepentindo, ¿eh? Tarde, señora. Que va, que va, que va, para nada. Eu para empezar quería preguntarche un pouco polo inicio, ¿no? Que foi o que te motivou a escribir esta historia? Bueno, o primeiro, porque este libro tuvo aí moitos desvíos, foi porque Brandon, o mago, xa se que tamén o teño aquí, o meu pequeniño, que foi o que comenzou esta andadura, facíasenos pequeno porque é un libro dirixido aos nenos, entonces necesitábamos un apoio porque non solamente conta unha historia, senón tamén hai unhas pequenas ensinanzas, non? A lo largo destes 11 anos que levo eu xa aquí e vas aprendendo moitas cousas, cara aos maiores e tamén aos rapaces xa a partir desos 12, 10 aniños para arriba, que aprendan un pouquiño a ver tamén a través dos seus ollos, como sinten, empaticemos un pouquiño, que creo que sempre nunca ven mal. Comezou a cousa por aí. Claro, acabas de traer a colación este primeiro libro, ¿no? Brandon o Mago, canto tempo hai xa que publicaste eso de Brandon? 4 anos tranquilamente, creo. Vale, sí, sobre 4 anos. Claro, entendo bueno, despois de levar esta historia, apareceu, despois de marchar Brandon, apareceu nas vosas vidas esta fantástica cadeliña que é a protagonista deste conto, que vemos aquí, porque digo sí, un mordisco a la vida, pero de quen é o mordisco? Pois de Beckham, ¿no? Sí. Como apareceu Beckham na vosa vida? Pois Beckham é moi especial. Apareceu un 11 de marzo, un 11M de 2015. A asociación iniciouse 21 de abril de 2015. Eu caseime no 2015 e non estaba convidada a pobriño, pero bueno. Entón apareceu pois simplemente pois indo a un das miñas casas do restaurante, estaba pois eso, totalmente abandonada detrás do cocheciño que acababa de abandonar, e eu parei e a collina quedouse comigo porque non había ninguén que, como sabemos todas estas historias, non? Como acaba, chamas a policía, vas ao veterinario, que se non ten que levar a protectora dixe, mira, que mellor que este no campo que aquí, porque é moi noviña, vai acabar os demais cas con elas, entonces, pois, ao final, fixos amiga miña e axudou moito a Brandon, axudou no moito, deulle vida, a verdad. E bueno, eso foi un 11M, casi chegamos ao seu cumpleanos, que puxeronlle o 11S, pobriña, do 2011, 14, perdón. E bueno, a verdad que foi fantástica. Traballou comigo en talleres de risoterapia tamén para a asociación, porque encantalle a xente maior, facer rir, monigotadas. E chegou así, sin buscala. Como chegan as mellores historias, non? Sí, Sen sí, buscala. sí, totalmente. Temos esta primeira historia que falábamos de Brandon, que compartila, pois xa vos axudou a facer pois un pouco de recadación para a labor da asociación. Esta continuidade, este libro de Beckham, aínda que eu xa o sei, porque xa mo contaches, pero as persoas que nos están vendo, contalle para que se fai este libro, para onde Pois, van a ir o que se recade con ele. sobre todo para a educación, que é a nosa base, vale? Concienciar, que parece que é unha tontería, pero fai falla moita concienciación. Non solamente pois vamos á Cruz Vermella, que este ano a verdade que estuvimos a tope, e gracias a miña compañera Luz e o seu marido que jubilaronse, entonces están na flor da vida, poden sustituirme en min, encantada e moi agradecida a eles, de acaparar, sí, tamén a máis sitios. Vamos a, pois eso, facemos contacontos, ahora estuvimos fai pouquiño cos abuelos de Pereiro, se non me equivoco, a mellor está ela por aí e corríxeme. Queren que voltemos, non? Porque agora, despois de Brando, quedou Robin, que Robin é un can 10,
bueno, é o sucesor de Brandon e leva a bandeira de amor por todos os nenos, os avós, e vai destinadamente concretamente para todo eso. Despois a xornada que sempre facemos de adopción responsable e concienciación, que tamén sempre o facemos todos os anos, pero sobre todo porque nos fai falla porque nós vivimos dos socios, obviamente non somos moitos, entonces é para engadir un poquinho retroalimentarnos diso e poder chegar a máis sitios, que tamén fomos a Cangas unha vez, así que poquinho a pouco ábrense portas e vamos escalando un poquinho máis, pero sobre todo concienciación que fai moita falla. Contame un pouquiño estas visitas que facedes, porque eu sei que non é terapia canina, pero non. ti máis eu e calquera persona que comparte vida con un animal sabe que os encontros con eles son terapéuticos de por sí, ¿no? Pero contanos un pouco en que consisten esas visitas que facedes cando vades pois, a xuntos maiores ou cando vades nas escolas. Sí que entendo esta parte que me dis máis de educación, de concienciación, do que representa ter unha mascota, e cando vades a onda grupos ou seja, entidades de persoas maiores, en que se basa a visita? Pois básase, chamase acompañados, porque o que facemos non é terapia, aunque xa o dis tú, terapéutico, xa solamente ver a Robin entrar, os ollos, a alegría que esbozan eles é increíble. O que facemos, pois é conversar con eles, porque tamén están soliños, entón o que facemos é acompañar. Falamos, falanos as súas historias, e nós tamén falamos da nosa percepción, non? Entonces esta conversa basase sobre todo como eran os canciños de antes e como se ve agora. Entonces mantemos esa relación, esa conversa que opinan, mantemos aí un pouquiño, non, digamos, un debate. Aquí non engaña a ninguén, pero polo menos para que se den de conta como vamos evolucionando, que ben fai o animal, xa un can, un gatiño, incluso hasta os cabalos ou animaliños que ni sequera falamos aquí, que tamén son, pois eso, animales de compañía, de familia. E entón, pois eso, acabamos de empezar fai moi pouquiño con eles e o programa vai en esa dirección, en acompañar, en facerlles a compañía, que coñezan a Robin, porque ao final non nos fan caso a nós, claro. Mira, o protagonista Robin. Totalmente. Temos por aquí alguén que nos di Barbadas a Pereiro o 14. Isto debe de ser a vindeira cita. Vale, pues sí. E falanos sí, porque... animal de familia. Que interesante me parece isto, porque é certo que se botamos a vista atrás, a maneira de entender o contacto con un animal de compañía é moi diferente agora por exemplo, cando nos éramos pequenas, bueno, antes de onte, non? Pero ao final, sí, igual, fai 10 años. Isto, por sorte, evolucionou e a ollada está cambiando, aínda que ao mellor, pois, xa igual algunhas xeracións que se non mantiveron o contacto se resistan a comprender isto de que os tratemos como se foran parte da familia, pero claro, no momento en que lle permitimos, entendo, abrir a porta, non? Abrir a porta non me refiero solamente ao literal de abrir a porta da casa e deixalos entrar, sino de abrir a nosa porta e miralos como un ser máis, aí cambia o todo. Cando hai ese contacto visual de ese decir, é que só lle falta falar, non? Que isto sí que se leva moitos anos dicíndose, non? Cando estableces ese contacto visual, ves que hai unha comunicación que vai máis alá das palabras ou, non? Sí, bueno, no meu caso, ela falaba. Como di a miña sogra, ela falaba, porque entre os ronquidos, os gruñidos, sabía se quería unha cousa ou outra, que bueno, ollo, que agora fáseme o mundo felino, falan tamén, falan moito. Falan. Así que, sí, hai que ter esa boa conta, non? De cando nos queren transmitir, sobre todo, o libro vai de eso, non? De cando eles nos piden axuda, de cando eles teñen medo, non? Unha cousa é abrir as portas, como ti dis, pet friendly, por exemplo, un restaurante, non, bueno, unha cafetería ou o centro comercial que é pet friendly.
Eso non significa que a miña cadeliña quera ir ou o pase ben. Entonces é moi importante eso porque é o pan de cada día. Eu vexo todos os días que tanto o paseo co tirón, que non deixan que cheire nada, a metelos nun centro comercial, que están asustados e non se percatan. Eu creo que hai moita falta de desinformación. Quero pensar eso a outra cousa, porque hai moitos cadeliños que non lle gustan nada, nin un centro comercial, nin sentarse 2 horas mentres tú tomas un café con unha amiga, un amigo, ou que sexa. Un poquinho de empatía. Por eso vai tamén un poquinho o libro, no? Que teñamos esa empatía, porque son animales de familia, pero non son humanos, teñen necesidades e outras cousas distintas. Entonces, aí é o que temos que ver, abrir a porta, porque obviamente forma parte da nosa familia, xa nas nosas fotos, salen eles, por que non, non? Fan moita compaña, danos salud, rescatan, non sei, pois detectan o cáncer, fan moitísimas cousas. Entonces, que cambio, non? De darlle solamente a facilidade de informarnos e comunicarnos con eles, saber o que precisan polo menos. Como, como me gusta esto que dices. Porque, claro, así como cada persoa é un mundo, cada animal é un mundo tamén. Sí. Entón, eh, creo que despertar esta escoita para o animal en concreto que teñamos, vale, é un gato, por exemplo, eu falo de gato porque eu teño gatas na miña casa. Hai unhas cousas que son xenéricas, que llevan ben aos gatos, pois eu que sei, pois, donde tes o areneiro, cantos areneiros tes según cantos gatos teñas, como está de ordenadas as cousas, todas estas cousas que son como un pouco xenéricas, pero despois a importancia de percibir a necesidade particular de esa túa, non? Entón, Exacto. vexo, por exemplo, xente que saca os gatos ou que os leva de viaxe, é maravilloso si sintes que ese gato está cómodo aí, se está sentindo ben aí, pero que poidas observar un pouco intuir isto que estou facendo, que a mí me parece moi guai, porque tamén o fai aquela e o seu gato está moi ben, o meu faille ben ou estás estresando con isto que eu lle estou querendo facer, por exemplo, non? Exacto. Esta importancia da escoita particular de quen convive contigo, de ese animaliño, non? Sí, Porque o que ti decías, non son humanos, son no. da familia, pero non son humanos. Ves, É, é tan importante respetar as súas necesidades e non quererlle impoñer as nosas, non? É un pouco salir dese egocentrismo de que guai, eu teño a miña mascota, non, comparto a miña vida con un animal, eu quero unhas cousas, pero vou a intentar intuir que necesita este. exacto. Sí, sí. A miña, por exemplo, viaxar encantáballe. O coche era, bueno, o mar, increíble. Pero eu sabía que o centro comercial non lle gustaba. Entonces, para que eu vou a meter nun centro comercial se eu percibo e aparte xa me están mandando señales, porque eu de cans sei moito. Ahora, de gato estou aprendendo, tamén o digo, que estou aprendendo porque ainda só levo 7 meses con eles. É que non pasa nada, o sea, sei moito de cans, podo che falar de todos os cans, porque levo 11 anos e tal, pero nunca convivín cun gato, pois fais hasta 7 meses e é un mundo totalmente diferente. E teño que aprender, e como a min, pois todo o mundo, e non pasa nada, coller un libriño ou preguntar a alguén, pero alguén que sepa, que tampouco son moitas veces, pois o que sempre decimos, vamos ao parque e soltámolo, non. Jopé, tú o rapaz tamén o miras, non? E despois sempre hai as típicas comparacións. Non hai que comparar nunca un neno con un animal. O sea, cada un son distintos, cada un ten necesidades distintas, e non por ser un neno tens que miralo máis, e non por un ser un can tens que miralo menos. Non, ao revés. Hai que mirar os dous, porque os dous son animales de familia. E o neno medra. E o canciño e o gatiño sempre son rapaces de por vida, que eso hai que acordalo tamén. Sí, que interesante. Lendo o libro, que non llevamos a desvelar a xente a historia, porque ademais é unha historia moi fermosa, moi entrañable, que ten, certo, os seus altos e baixos, pero porque a realidade é así, igual é moi importante coñecer a realidade tal como é e non dulcificar todo, non? Sino, pois, este é o que hai e aceptalo é parte da vida.
pero Ujú. eu estive decatando xa desde o inicio que vas como intercalando a historia de Beckham con datos, con cousas que nos axudan a aprender sobre a realidade, neste caso dos canciños ou de, ¿no? Eh, Isto significa que o propósito de este libro eh, non é soamente contar a historia, sino é máis educativo, máis pedagóxico, ¿no? Que polo feito de contar unha historia bonita, triste, pero bonita. Sí, sí, no, sí, comezou por eso. Comezou por eso, despois pasaron cousiñas que non vamos desvelar, obviamente, mezclouse xa ca súa historia, pero era un libro que empezou en plan, pois necesitamos que a xente xa a partir desta idade coñeza certos guiños, non? Pois que significa, por exemplo, o olfato, non? Ese superpoder que teñen eles, esa grandiosa, non? Ou esa torpeza da vista, que non son 100% perfectos, non? O oído, que ten, vamos, un desarrollo abismal. Pois esas cousiñas irás aprendendo porque moitas veces estamos moi acostumados a decirlle non, a regañar, pum, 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 en vez de coller as cousas boas. O sea, si é como un rapaz, é como unha persoa, que tú estás falando con un cliente ou estás falando de malas, pois a outra persona vai che contestar mal. Pois isto igual, hai que se facer entender uns aos outros. Entonces é un poquinho sobre todo educativo, pedagóxico para a xente xa maior, porque é verdad que o libro outro facíase pequeno, corto. O sea, aunque hubo moita xente que o compraba e, bueno, viaxou a moitos sitios e vai a moitas tamén eh, sitios xeriátricos que, según me contaron a min, cando o mercaban, apóianse nel. Pero vía que era máis enfocado para nenos e non para maiores, aunque despois os abueliños collían o libro de brano e dicen, non, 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 este gardo aquí e non sei que, tiñenlle moito cariño. Entonces, pois sí, Beckham ven a enseñarnos bueno, unha serie de cousas, obviamente non están todas as cousas escritas porque senón non habería máis libros, pero sí polo menos o fundamental para que a xente empece a ver a vida como é real e que a veces hai que darlle ese mordisquiño, non? Porque a veces tamén non la dá a vida a nos. Entonces hai que saber responderlle á súa altura. Mm. Y aquí, observarlos y respetarlos. Importante esto, Sí, ¿no? sí. Claro, nós si vemos o libro, evidentemente, sabemos que o escribeu Inés, pero cando empezas a lelo, realmente non é a voz de Inés a que fala, é a No. voz de Beckham. Isto ten un propósito de que chegue de unha forma distinta ao público ou fala tamén da empatía que ti tes a hora de escoitar e así ser capaz de falar desde ela. Es, Como isto? exacto. Moitas veces fálase, porque está moi de moda, do vínculo, non? Do vínculo, que temos que crear un vínculo, hai que facer un vínculo, vale, pero moitas veces non se fai. Entonces, isto é porque hai un vínculo. Houve un vínculo, seguirá habendo un vínculo sempre. Entonces, a veces os que somos afortunados de convivir con eles e crear ese vínculo, pois podemos tamén falar a través deles. E iso é a palabra vínculo. Este libro é totalmente 100% vínculo. É por iso. Que bonito e que importancia esta palabra, máis que a palabra, sino o significado profundo que ten, porque moitas veces as palabras, como ti dispóñense de moda, e métense moitas frases, pero non nos paramos a tomar conciencia do significado profundo que ten, ¿no? E, e o vínculo é algo que realmente nos une a un nivel moi profundo, ¿no? Sí, Que máis fai alá que nos da palabra. efectivamente, Exacto. fai que nos podamos entender como desde outro lugar que non é tanto de eu pídoche e ti dasme, sino desde un lugar máis intuitivo, ¿no? Máis de sentir. Exacto. Dunha ollada, e aparte cunha ollada sabes se está mal, se ten medo, se está cómoda, se ten fame, se ten, non sei, todo, todo. Eu cunha ollada xa sabía
que sí ou que non. A ti esta capacidade que tes para comunicarte cos animais logo axúdache a comunicarte tamén millor coas persoas ou non? E logo digo por que te pregunto. Pois depende da persoa. A ver, eu grazas á asociación e o meu traballo, pois teño a sorte de atoparme con xente moi bonita. Hai xente moi, moi bonita, aunque o mundo este patas arriba, hai xente moi bonita o conversar con elas e ver tamén o mundo a través delas. Tamén aprender de outra xente, pois sí, eu creo que sí. Tamén o estar tantos anos, porque eu veño, pois eso, dunha familia que a min ensinoume a medrar ao redor de animais, animais de aquí, vacas, cabritiñas, galiñas, de todo. Entonces, pois eu creo que gracias aos meus pais, non, por criarme, sí, tan rodeada de natureza, que bueno, ahora está moi de moda a Ribeira Sacra, pero eu vivía na Ribeira Sacra e non chegaba o autobús para ir ao colexio. E tiñame que cambiar de calzado porque só viña un jeep, así que é moi bonito, pero conservadia, por Dios, porque a vida, cando estábamos vivindo ali, os rapaciños que vivíamos ali, era dura no sentido, pois, eso, de chegar aos sitios que non había os medios que hai agora, gracias a Deus. Entonces eu creo que vivir nese entorno deume a capacidade, non? O primeiro cadeliño, cando trouxe o meu pai, que era carteiro, que tamén meteron no coche, chao, non? Aí tes un can. Entonces eu creo que gracias aos meus pais, que son amantes dos animais, pois eso, infundiron a mí tamén e a miña irmá e a todo a miña familia o amor polos animales, e aí empezou todo. Eu creo que é moi importante, non, a convivencia con un animal por iso. Desde Por o respeto, como a decía. propia crianza, non? Sí, sí, eu creo que é moi importante que os rapaces medren sabendo que son os animais, como decía Paqui, o respeto, e que valoremos eso, porque parece unha tontería, pero despois, cando vas medrando e vas socializando ca xente, teñen uns valores que fanos moi grandes, fanos moi grandes. E eu creo que chegarán moi lonxe todos esos rapaciños que viven ao redor dos animais, que lle dá ese brillo especial e esa cousiña especial. Eu creo que sí. Fíxate. Outro día vías aí un vídeo de un rescate de un canciño que Sí. estaba nunha cadea, pois o típico, botaba a boca, non? Iban como comentando que realmente esa agresividade non era outra cousa que o susto que tiña o pobre animal, non? Sí. Decía, e cantas veces nos vemos isto? Xente que parece que morde detrás de esa fachada o que hai é unha persona tremendamente asustada. Sí. Ai, Parouse. Non sei se vedes a valla, a min acábame... ahora, perdón. Vale, vale, vale. Digo, póiseme o É que internet ou sabes que algo. sucede? Que eu teño limitadas as redes sociais. Teño un temporizador. Eu non podo estar máis de un tempo ao día. Ya teño a propósito porque si no, sabes que Sí. isto a veces despisto me estou mirando máis tempo do necesario. Entón, eu, ao que se cumple ese tempo, en todo o día xa non podo volver a entrar. E acabame de soltar o avisador de levas tanto tempo, quedanche tantos minutos. Entón, fun a darle un pouco máis. Vale, Para que non se me qué cortara. curioso. Pois, facíache esta pregunta porque, fíxate, eu veño na miña casa había can, cando era máis pequena os cans estaban fora, estaban na eira, e despois xa pasamos a esta fase de o can xa está dentro e o can convive con nós, non? Pero a pesar de nós ter cans e gatos, temos tido hasta 16 gatos. A pesar de eso, había outros animais na casa, eu todo o can que non fora noso, da nosa casa, eu tiñalle medo, non, tiñalle pánico.
pero pánico a nivel de hai un can atado na seu cocho a 1 metro da cancela e aínda está a cancela co valo e a acera, pois el Mm. tiraba de acera. Sí, sí, claro, eso O a sea, día eu de hoxe existe. sabía que a mí no, era imposible que pudera chegar a min e eu cambiaba Mm. de acera. Eu non fixen ningunha terapia específica para superar o meu medo aos cans, pero por cousa miña, polo meu traballo, por cousa que eu fixen de que son moito de mirar por dentro, de ir a introspección, fixen moitos traballos de crecemento persoal e, sobre todo, o adestramento emocional. Isto é máis o contacto co canciño de un amigo que tiña hai tempo, porque logo se foi para fora, non é que o deixara de ter. Resulta que eu agora encontrome con cans e agacho, poño a man para que maulan, o sea, teño unha reacción radicalmente contraria a que eu tiña antes. Sí. E eu sei que o que me axudou a isto foi todo o traballo que eu fixen a nivel personal que eu facía para relacionarme mellor comigo e con outras persoas. Pero resulta que me fixo comprender mellor aos animais, darme conta, ser capaz de observar cando, evidentemente, pode representar unha ameaza para min. Claro, se vexo un can asustado que me está Sí, ladrando, non vou a meterlle a man. claro, claro. Exactamente, non? Bueno, cousas que parecen moi básicas, pero a veces non o son. Porque a veces é isto No. de ¡ay, bonito, dente que non trago nada! Mórdete, pero mórdete porque fuches ti a invadir donde non debías, non? Sí, sí, sí. Eu, na miña experiencia, sí, este traballo a nivel personal axudoume a entenderme moito mellor cos animais, moito mellor coas miñas gatas, e moito mellor tamén, curiosamente, cos nenos pequenos. E non o digo por comparalos, digo porque os nenos pequenos non teñen o vocabulario e a fala, sino que se comunican a través do corpo, sobre todo, e de outros sonidos que non teñen unha forma con un significado, non? Exacto. Entón, pois, por iso quería saber se a ti tamén che pasaba ao revés, se canto máis coñeces de esta maneira de comunicarse cos animais, o mellor podías intuir tamén en personas esas cousas que non din na palabra, pero que igual a súa linguaxe corporal, Sí, a súa enerxía ou o que transmiten, sí. é desde de un pouco velo, non? Sí, eso sí, a verdad que nótase, nótase y bueno, non sei se é un don ou non, pero sí, eso sí que me pasa gracias ao que dices tú, ¿no? Como somos enerxías e todas esas cousas vense, eso sí. Eso percátome e a verdad que non había pensado neso hasta que me acabas de preguntar, pero sí, é verdad. Claro, porque ademais a mí pasábame, logo hai cousas evidentemente que chas teñen que contar, no? Que eu que dicir, a importancia de ler pois contos como este, que aquí hai moita información e algunha que eu descoñecía, que dixen eu, anda, mira, fíxate, e así se que genial. A importancia, pois isto, de ter información, que a veces hai cousas moi sinxelas que non nos damos conta. Eu acórdome, claro, para mí, cando viñeron as gatas para a casa, que primeiro veu unha, que veu, eh, bueno, solo movía a cabeza, non che digo máis. O veterinario non daba un peso por ela. E eu dicíalle, eu digoche que sí. Tiña 35 de temperatura, que isto para un gato é estar morto casi. Sí, sí. E só non movía a cabeza, pero eu dicíalle, eu xa sei que só movo a cabeza, pero a cabeza tena moi chea de vida. Esta gata non está para morrer. Eu sentía que non estaba para morrer, Sí. que non, que para nada. Mm. E rescatámosla, estuve ingresada 2 días, o día seguinte xa a propia veterinaria se deu conta de que non estaba para morrer, o que lle botou a boca, porque era unha gata fiera. Trouxena para a casa e quedeime eu na casa acompañando hasta que fui podendo, bueno, le vine a traballar, traía e fomos facendo rehabilitación hasta que, bueno, ahora tela que ver, que anda perfectamente por aí, pero para mí foi un descubrir esta cercanía, ¿no? Entón pasaba unha cousa, claro, eu tivera máis experiencia, porque cos gatos sí, pero era como cando van máis a súa bola, que os gatos son así.
que andar a súa bola, o sea, ti non eres dona do gato, o gato é dono teu. Sí, sí. Entón, claro, cos cans, ou, por exemplo, pois, coa cadeliña de miña irmán, que teña moita máis contacto, claro, enseguida te miran con esos olliños e a través da mirada che din un montón de cousas, non? E resulta que eu, pois, a gatiña estaba, eu miraba así pa ela e ela facíame. E eu decía, esta tía pasa de min olímpicamente, que de verdad non me fai ni caso. Entón eu facíalle algunha mueca, algunha cousa, e ela miraba e ti fíxate que ignorante era eu, que resulta que eso significa precisamente que confía plenamente en min. Ah, qué guai, qué guai. Pero iso descubriron cando o leín, o sea, eu leendo desde a miña sabiduría ignorante. Pasa de min e resulta que ela me está dicindo confío tanto en ti que non necesito vigilarte, sino que cerro os ollos e miro cara ao lado e esta é a miña maneira de decirche estou moi tranquila contigo. ¿No? Sí, sí. Qué importancia isto, ¿no? De ler, de ter información. E sinto que este libro dá, a través de unha historia, como decía antes, entrañable, dá moita información para ir facendo como esa despensa de saberes, ¿no? Sí, un ovillito vai seguir recadando. Eu creo que se a xente se percata, eu creo que sí que é sinxelo. Vai hilando un poquiño. Eu creo que polo menos o que é a base para crear un vínculo, pois eu creo que o terán. Así que, eu animo a que collan ese pouquiño a pouco, non? O lean, sobre todo porque dá esa historia, pois, un pé para esa olladiña e, como dis tú, entendelos, non? Que é tan importante e tan bonito tamén, é moi fermoso. Sí. Dinos aquí, los gatos son faraones totales. Certificado. Quienes no sepan de su realeza están muy equivocados. No solamente son faraones totales, sino que, vamos, son dueñas de todo, pero ainda encima, logo, xa para as persoas que somos un pouco máis sensibles ás enerxías, e aí eu xa falo en primeira persona, a diferencia de ter un gato na casa e non telo, cambia todo. Que o gato pase de ti, a enerxía é absolutamente diferente. Eu creo que teñen un poder de armonizar os sitios en donde están, así como as plantas, que decir, ter plantas e ter gatos nunha casa, eso é verdad que vas a estar ti ao seu servicio, pero transforman totalmente a enerxía ou cando se che poñen encima, que máis son moi listos, isto, como esteas mal, háseche de deitar encima dese sitio que a ti che doe, non? Sí, sí, sí. Eso pasábame ca cadeliña e con eles tamén, a verdad. De feito, agora é a hora de estar o sol, e pois non están aquí. Pero se estiveran estaría encima miña, o sea, son súper, súper cariñosos, a verdad é que os meus son perrigatos porque abres a porta, venche saudar, están comigo, bueno, ela está aí, vale, acabo de ver, ela está aquí neste lado. É que ela está sempre comigo, por eso te decía, bueno, está ali. Pero non, é curioso, e son dous, son totalmente diferentes. Eu, ao principio, tiña un pouco de medo, porque vía que eles eran como máis frágiles, non? Como non sabía nada, estaba tamén aprendendo un poquinho de todo, e ainda estaba, pois, saindo, non, bueno, da historia esta, pois foi moi repentino tamén. Tamén non o buscaba e apareceu tamén. Meteu unha compañeira, pero bueno, non pasa nada. Ahora estoy moi... Sí, xa foi. Sí, porque non te percatas de cosas, que eu sempre digo, pensade as cosas moi ben, porque son un gasto. O, por exemplo, o meu gatiño non falaba, non tiñan voz, entonces gracias a... Bueno, eu estou eternamente agradecida a David, bueno, non vou facer a propaganda, pero David xa sabe quen é. Axúdame moito con Beca, axúdame moito con el sobre todo, porque o que dis tú que decían, non viña así porque, bueno, habían librado dunha bodega e que non se percataran nin nada, e deranme ao principio un xarabe, non iba nada, e non, ao final, pois eso,
logramos que falar, e fala moito, ahora fala moitísimo, moitísimo, fala moitísimo, fala demais. Pero encantada que fale demais, parece un pasariño en vez de un gato, porque fai uns ruidos moi peculiares, porque e máis ten gatos e sempre os coitas, pero estes teñen unha voz diferente, non máis ronca, pero él ten, bah, fala, non sei o que dirá, pero conta de todo, xa aprenderei o que, o que di todo. Que isto é outra cousa que tamén, cando falan, cando meañan, teñen a súa particularidade. Eu Sí, escoito, eu sei perfectamente a que me está falando, se é unha ou a outra, porque a maneira, o sonido que sale é diferente. sí, sí, sí. Decíanos por aquí, imagínate mis energías y las de Robin, con 7 en casa. Están, vamos, ahí, de energía limpia, limpísima. Cristalino. Que vino, le recetaron un gato y venían dos en el pack, como os Petit Suisse, ¿no? A mí me daban dos. No, pero eu creo que no caso dos gatos, ao mellor estou metendo nun terreno onde non debo, pero creo que se debería ter dous. Pero xa non solamente porque vou ter un gato porque me fai a compañía, sí, pero eu outro que non queda na casiña, estes, por exemplo, son dos irmãos, xogan, lávanse, non sei, non, xa que tes un, non, colle dous, porque fan compañía tamén eles. Mira, a mí, claro, como eu rescatei a esta e logo estuve en tanto tempo con ela, porque claro, tiñas que limpiala, porque ela non se movía, só movía a cabeza, tiñas que facerlle todo a pobriña. Entón era día e noite comigo durante non sei canto tempo. Logo obsesionouse comigo. E entón era todo o tempo, miau, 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 miau. Pero todo, ti sabes o que é todo o tempo? É que a mí tiña unha cabeza loca. Era unha cosa que decía. Eu chegaba a casa xa anda, miau, miau, miau. Eu decía ao meu marido, Dios mío, que eu non sei como aguantades isto. O meu marido, hasta ahora non sabía nin onde estaba. Isto empezou ahora que chegaste aquí. Era todo o tempo, eu dixen, eu teño que traerlle outro gato para que lle faga compañía e a mí me libere un pouco de isto, porque sí, sí, moi bonita, pero todo o tempo, encima miña, miau, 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 miau. Que, bueno, que lle pasaba algo, díxome a veterinaria, díxome, non, tes unha gata parlanchina, estáche contando o seu día. Eu, Sí. vale, pois trouxenlle a outra. Pero un pouco te quiero, un pouco te odio, porque a outra é moi pispireta, e esta dille o que ti queiras, pero este territorio é meu. Entón, tuvemos aí un Difícil. proceso importante de a ver quen é dona de quen. Ai. Bueno, se Pero, son pero irmãotiños, máis. igualmente hai moitos momentos, moitos, e sobre todo agora que é moito máis, isto era igual máis ao principio, non? Pero hai moitos momentos que as ves, que dormen xuntas, que se lamen, que, bueno, isto eu creo que é importante para elas ter alguén da súa especie, non? Sí, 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 Compartir aunque, casa. o como dis tú, te persigan, porque a mí persígueme tamén, estou planchando, estou cociñando, está ela, bueno, sempre ao meu lado. E, sí, eu non sei se xo fan o teu, o meu, estou me duchando e vexo a cabeciña por e agardan por min, e se vou ao baño veñen os dous, e se salgo por un lado veñen os dous, digo, Dios mío, estou moi acompañada, a verdad que sí. É moi curioso porque eu chamolle señoras. Eu chamolle señoras. Entonces, isto, como vai ao baño e non peche, o sea, non cerre a porta, aí veñen. Eu, pero, señoras, podedes estar tranquila facendo o que eu teña que facer sin termos a vos aquí. A mí escoitarme fora pola casa e pensas que vivo con unhas señoras, de verdad. As señoras son elas. Temos aquí uns comentarios que nos di a nosa gata, Nala, é perrigata. Cando saímos a pasear polo monte que temos arredor coas cadelas, ven detrás todo o tempo, durmen xuntas. Mm, Sí, é verdade que está atenta aos nosos estados de ánimo. É que son máis listos. sí, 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 Listos, temos calquera. unha menciña viva vivindo con nós. Mm, E a veces non somos conscientes de isto, non? sí, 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 Mira, contame unha cousa, Inés. dime. ¿Dónde podo conseguir o libro?
Pois está, bueno, aparte de se nos ve alguén, non, e non é de Galicia, por así decilo, que nos escriba un SMS ou na web tamén que nos escriba e xa nos chega a nós e mandámoslle, vale? Pero os que sexades de Ourense, por exemplo, pois está xa na librería Nove e tamén en tiendas Natura. Así que de momento pois empeza por aí. Este, vou presentar o que fala moito, que xa veu do sol, verdad? É bueniño. Xa está canda a min, é que é máis bueniño. Entonces, pois nada, de momento está na Nove, en tiendas Natura, e despois xa, pois, quen quera pois telo que nos escriban e mandamos ou facemos yo decir onde está para que poda recoller, porque acaba de sair do forno, como quen di, de momento está neses dous sitios nada máis. Claro. Te imagínate, porque eu desde Country, cando xo teño aquí, eu te imagínate que agora outro. Entón eu podo mandarvos unha mensaxe directa, por exemplo, por aquí, polo Sí, Instagram, e facervos un bizum e podedesmo mandar. exactamente, sí, exactamente, vale. Cubrindo os costes de gastos, porque obviamente non nos sobran os cartiños, pero, bueno, non sei, podo dicir o precio, non? Claro, é que era o seguinte que che iba a preguntar. Vale, pois o precio é 9, bueno, 9,95 e é pouquiño, o sea, 10 euriños, jolín, pois eso, que dá moito coñecemento e aparte, pois, léese moi sinxeliño e eu creo que é un antes e despois tamén de Brandon, aparte, se non tedes a Brandon non pasa nada, vale? A partir de agora tamén Brando vaise poñer a pre con Beckham, por así decirlo tamén de precio, vamos a hacer a promo a partir de agora porque xa quedan poquiños, e entonces, pues, bueno, a 9,95 podelo comprar separados, porque non ten que ver unha historia ca outra. O de Brandon vai máis enfocado pos neniños, pois se queredes ler, e tamén cando facemos os cuentacuentos e facemos cousiñas así. E o de Beckham xa, pois a xente como a nos, máis maiorciño que vamos hilando e ao mesmo tempo pois aprendendo. Sí, pero eu, por exemplo, cando estaba lendo, eu xa estaba pensando, isto a meus sobrinhos, seguro que lles encanta lelo. Mm, Claro, non lle vamos a ler a unha crianza de 4 anos, de 5 anos, pero eu creo que a partir xa de 7, 8 está sí, perfecto sí. para que non quero que se me escapen de aquí comentarios, porque xa que temos xente acompañándonos, que a mí me encanta que participen. Eh, Aquí dinos, Paqui, en la Quinta. En la Quinta pode ser un sitio donde está. La librería La Quinta, pois perdón porque me estou olvidando dun sitio, perdón, que tamén é socia. Se apunte, genial. E logo, dinos tamén, mi Gaspar se daba cuenta de que yo iba a tener migrañas antes de los síntomas, fíxate. E mm, tamén nos indica que os gastos de envío son 3 euros. Aquí ainda non sabía canto era, pero eu xa iba a animar eu a toda a tampouco. xente, a toda a xente que non sexa de Ourense, por favor, animádelo, porque este libro, ademais, quero comentar unha cousa, mirade, que ven, aínda que se pode ler de corrido, eu Mm, son das persoas que a mí me gusta que os libros se vayan como degustando, ¿no? Como mm, así saboreando, porque sobre todo cando son libros que nos invitan a reflexionar, ¿no? Entonces, ten capítulos que son cortiños, vedes? E que sería moi interesante, pois isto, pois hoxe leo un capítulo, que me vai levar mm. pouco tempo, pois teño este ratiño, pois léome este capítulo e deixo, e mañán continuo co seguinte capítulo, e así, bueno, pois vou nos tendendo unha semana e vou disfrutando cada día de un capítulo, que isto, cando está así feito, é algo que se pode facer, porque senón temos que ir, bueno, un pouco decidir cal é o sitio onde poder parar de ler para seguir noutro momento. Pois aquí está moi ben marcado. Leste un capítulo, déixalo repousar, logo leste o seguinte, que isto pareceme moi boa idea, tanto Mm. para calquera persoa, pero sobre todo para eu ao mellor pois pensando, bueno, meus sobriños que xa teñen, o máis pequeno ten 11, xa podería leelo de corrido, pero
fíxate, é casi como estamos na era do inmediato e das cousas cortas e de facer scroll, como digo eu, non? De TikTok. Bueno, pois si me apuras, este libro pode ser un conxunto de TikToks. Leume este primeiro que me leva este trociño pequeno a que ven, coñecer unha parte da historia, logo sigo a outras cousas, porque é certo que ahora necesitamos un montón de estímulos, non? Vale, voume a outras cousas, pero mañá volvo ao seguinte capítulo, ao seguinte TikTok de un mordisco da vida, non? Sí, e sobre todo para reflexionar, como dis tú, é que é importante eso, porque cada capítulo fala dunha cosa diferente e está engadido, pois eso, con unha imaxe real que vai tamén a preco capítulo. Entonces é un poquiño, pois, hilando cousas, non? Que a mellor o lector non sabe e que, bueno, cando fagamos, a mellor por as librerías, pois iremos así desfollando cousas de que cada imaxe ten un porqué. Porque a min gustame facelo tamén, e si, non? Como a ti, cousiñas, adornos pequeniños, non? Que non é unha novela para ler rápido, ni, non, porque eu tampouco son así, entonces o libro non sería eu tampouco, nin sería Beca, que as dúas somos moi tranquilas, devagar, e as cousiñas despacio, e ben. Entón, espero que guste e, sobre todo, eso, que cada capítulo reflexionade, escribídeme incluso, decídeme se algo non vos enterastedes ou se tedes algunha pregunta, pois tamén é benvida, porque hai cousas que a mellor non van coñecer e teñen un porqué, e eu aprendino, pois obviamente porque levo toda a miña vida con animais, pero tamén porque estudiei, tamén porque leín, é o que digo, e agora tócame a outra parte, pero aprender continuamente temos que aprender cousas, entonces un dos outros, e eu espero que este libro pois os axude a toda a xente, a parte de que os libertades tamén un pouquiño, non? E bueno. Xa que abriches esta porta a falar Ok. das imaxes, eu vouche pedir entón que nos contes a que se debe esta imaxe da portada, porque entendo que cando se elixe para a portada é que ha de ter algo especial. Que significado ten? Bueno, poñer aquí para que vexades os que están do outro lado. Pero isto é un spoiler, non tiña que guardar para despois xa. Bueno, a ver, pero que hai moitas fotos, eu non te digo que contes todas as Vale, outras. Unha, vale. para facerlle abrir un pouco boca aquí, así, para que logo vai ás presentacións físicas a querer saber a historia das outras que hai dentro. Sí, bueno, eu emocionome porque é o seu sitio, é a súa praia, é a praia de Ío, a súa praiña, o seu recuncho, e sempre se sentaba, e cando eu me sentaba, poñía sempre o pulciño nas miñas pernas, pero encima, e poñemos a divisar simplemente o mar. Eso é unha paz, eu, de verdad, encántame o mar, é que eu son, vamos, non sei se sería pez noutra vida, pero min o mar encántame, e ela tamén. Entonces, pois, sempre que vamos aí ao Vilariño, aí en Cangas, que teño, como digo eu, o meu irmán postizo, a nosa segunda casa, e sempre será a nosa segunda casa. Este preciso momento foi moi especial, porque aparte de pasárnoslo moi ben, que, bueno, temos ido de continuo e todo eso, pero ese día pasou unha anécdota moi graciosa, que empezou a correr e había subido a María por un lado e ela non se decatou, e teño vídeo, e cae nun pozo, cae para baixo, empezou a remoler para arriba, e despois veo correndo comigo en plan, non pasou nada. E salín. E entonces, pues bueno, un pouco me fase reír a min tamén dese momento que estaba aí o meu marido facendo as fotos, e é o seu lugar, ese é o seu lugar, e a parte de atrás este penediño é a súa pedra, que hai, bueno, que tamén fago un pouco tamén de turismo, que vayades aí, o que é moi bonito. Bueno, pero ide con sentido, que están os pobres dos turistas hasta aquí, ide como aos poucos. Sí, é verdad, ide aos pouquiños porque, jolín, é verdad, sí, tens razón. Pero é pois eso, un puebliño moi tranquilo, moi mariñeiro, e nada, hai unha pedra moi grande que é onde me tomaba o meu café, e ela viña, e ela íbase aí a súa pedriña, e entonces esa foto gustoume porque a saqueina eu, e a primeira é porque conta esa historia, e é a súa praia, é o seu sitio, e onde lle gustaba estar a ela. Entonces,
vai por ela. Qué bonito, qué bonito. Esto, mira, qué ben que sacaras esto, porque de, de esto vai o libro, tamén de emocionarnos, de conectar con esa parte máis íntima, ¿no? É moi bonito. Mm, no final do libro, Becan deixou, bueno, aí a porta aberta a historia, que non sei se pronuncia Kai, de Kai e Sí, Kelly, pronuncia Kai. sí, Vale. sí, sí, xa viña así co nome, sí, que despois Vale. investiguei sí, mira, vaya, tú que eres de moito destas cousas, que hai en hawaiano, que o meu soño que nunca irei a Hawái, significa mar. Como te quedas? Es que todo está ahí conectado, las Como tal? energías gobiernan todo. Non sabía, non sabía. Eu No non fue sabía. nada. Quedouse neso, sí, sí, é verdad. Kelly Y que por además valiente, significa valiente. comentan no libro, pero Dime. digo que o comentas no libro esto, Sí, ¿no? sí, sí, pero Sí. quería decirte porque como están falando das energías para que vexa xente que ao final está todo conectado, eh? Todo conectado. Aquí iba a decir non hai nada avanzado. A mellor algo sí, pero pouca cousa. Pouca cousa. Eh, eu quería preguntarte, porque claro, é como deixa aí a porta aberta a que a seguinte historia xa sexa a de Calle Kelly. Pode ser que así como Brandon e Beckham pois nos contan unha historia de despedida, que agora que en vez de cans son gatos, aquí xa hai un cambio. Pode ser que abra a porta a unha historia de chegada, en vez de despedida. Ou Pois de descubrir de un novo mundo. de descubrimento, sí, sí, totalmente, pero bueno, eu sempre digo que, bueno, para min este era o último e o derradeiro, pero bueno, si o penso así, si as miñas compañeiras queiren, pero con moito tempo, porque teño que desfrutar e teño que aprender para poder eu... Ahora ainda ten que ver con pasear moito por aí e ti moito falando del. Aquí hai tempo, non te preocupes. Bueno, hai tempo Pero, na vida, porque estamos avisando se os acaba el tiempo, xa nos queren cortar. é que eu non sei como vai o tempo este, non Bueno, sei. Antes poñía un sí, reloxo a minutos. estamos a puntiño de facer agora, pero temos 2 minutos que é genial para que nos acabe de responder Vale. esta pregunta que eu che lancei Pois e logo... eu acordo con toda a miña ilusión, por Dios, que cambien as tornas e que sea, pues, como di Paqui, unha historia de bienvenida, ¿no? De outra cousa totalmente de descubrimiento y sobre todo de aprendizaxe, ¿no? Algo así en plan, vale, a partir de ahora vai cambiar de outra maneira e a historia vai reconducir por outro lado, non? Como outras huellas lévanos por outro lado. Eu creo que sí. Eu creo que xa toca tamén. Pois a permitir que ese rubí, esa pedra vermella, brille. Ai, quen queira saber de que vai a pedra vermella ten que ler O mordisco da vida de Beckham, escrito por Inés Quitián. Que ilusión permitir que brille e que a ver que nace de aí, con tempo, Ojalá, con pero tiempo. que ojalá que sí, que volvamos a encontrarnos e a falar de historias de descubrimento, bueno, pues De vida, unha nova forma de, sí, de, de convivir con outros seres, non? exactamente. Eu a pedriña sempre a levo comigo, pero bueno, ahora que non se me fixen nela, vaya por aí. Me dá moito corte, dame moito rubor, pero bueno, a verdad que gracias a ti que sempre levas isto moi levadeiro, eu para redes son moi nerviosa, pero a verdad que todo o que fago por eles, porque eu creo que temos que ser a súa voz e temos que dar pasiños e pouco a pouco irá cambiando a cousa. En xeral, falo en xeral, xa non solamente dos animais, sino humanizarnos máis, sincronizar, como dis tú, esas enerxías, a xente bonita que hai moita, pois simplemente seguir os pasos e construir cousas e deixar huellas. Cada un como poidamos. Eu o mellor cun libro, outro sabrá máis ou menos, pero
cada un construindo un mundo que nos fai falta calma, como dis ti, no? Que non tanta aceleración, saborear, comunicarnos, falar, e vernos, que xa ni nos vemos por a calle. Mm, Totalmente. mm. Ben, animarvos a todas as persoas que nos vedes a que merquedes este libriño, que colaboredes coa asociación, que si tendes mascotas que vos fagades socias, que isto é moi importante, que está moi ben cando unha necesita que haxa unha asociación que te poida axudar, isto é maravilloso, e a maneira de mostrar a gratitude é tamén o ser socia aínda que non o necesite. Sí, Porque ao sí, final sí, é unha gota moi pequeniña que gastamos en calquera cousa sin importancia e desta forma estamos non solamente axudándonos a nós que o día que necesitemos vamos a ter ese apoio, sino axudando a moitas outras persoas e a moitos outros animaliños. Así que, exactamente. dito isto, Inés, un placer falar contigo, un placer leer Un mordisco a la vida. Para que necesitedes, a me encántame ser madriña, así que ti sigues comigo, pobre. Vámonos celar, pero bueno, que va, nos compartimos que non hai problema, por Dios. Nos, ao revés, eu quería e tiña moitas ganas de que foras ti tamén, porque sí, porque sempre estás aí apoiándonos, dándonos un cachiño do teu corazón, veña, vamos, ánimo, xa levades 10 anos, xente que crea en ti, e no que faz é tan difícil, de verdade que é tan difícil, ser socio, pois o que dis tú, son 20 euros o ano e Ai, non bueno, solamente faz cousas non é nada. manuales. Bueno, sí, xa sei, pero bueno, Para a costa moito. asociación é moito, Sí, por eso, pero sí, para as persoas 20 euros ao ano non é nada. Con todo sí, o que e está fai por moito ben. pódese facer moito ben con ese pouquiño. Anda, Sí, mira, que ahora ven a despedida, señora. Que que linda é, que linda. linda, saluda. Que linda. Vai o seu. Pois mira, Pois, este creo que é o sinal. Estaba aquí ao empezar, creo que xa nos está dicindo. xa é hora. Venga, Pois, graciñas por facelo sinxelo, por estar cómoda e gracias a todos os que estades vendo isto e os que colaborades e os que non colaborades tamén, faced a vida bonita, que a mensaxe que sempre quero decir eu. Nada máis, que ti sigas facendo esa maxia, ese sorriso a todo o mundo, que sempre te seguimos e que eres moi bonita persona, de verdad que sí. De moitas verdad que gracias. moitas gracias, Moitas de verdad. gracias. Bicos. Outro abrazo que poñen por aquí, outra aperta moi grande. Vémonos na seguinte. Agora hai que compartir o vídeo, acórdate. Agora cando Sí, cerres, vale, todos. vale. Pues nada, pecho e un biquiño moi grande. Vémonos, vaya. Moita Aperta. sorte. Chao. Chao, chao.